Moi ben, pois boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 30 de abril de 2025, correspondente en principio o mes de maio, pero debido ao festivo de mañán, pois tal como dio o regulamento, pasámolo para o día hábil anterior. Ten 6 puntos na orde do día. En primer lugar, aprobación se procede das actas da sesión ordinaria de 3 do 4 de 25 e da sesión extraordinaria do 21 do 4 do 25. Non sei se hai alguna intervención. Pois pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 309/2025 a 413/2025. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos ao punto número 3, dación de conta do informe de control interno relativo ao exercicio 2024 e do plan anual de control financiero proposto para 2025. Proposta 2025/006/000114. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todos e a todas. Pois, como xa comentei e deuse conta na comisión, con data 11 de abril de 2025 formulouse o informe anual de control financiero 2024 e o plan anual de control financiero 2025 por la intervención municipal. De conformidade coa normativa vixente, traese a este pleno para o seu coñecemento e a remisión ao Tribunal de Contas antes do 1 de maio de 2025. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Moi boas tardes. Bueno, antes de empezar con algunha cuestión ou duda que nos xurde a raíz da lectura deste informe de control financiero, queríamos preguntar se entendimos ben a Comisión de Servicios Sociais, Educación, etcétera, se é certo que por parte do persoal de intervención se está a colaborar ou elaborar o que será a posta en marcha do Consello Escolar. Do Consello Escolar. Sí, si alguén, un personal de intervención ou de tesorería, si se ofreceu para poñer en marcha este Consello Escolar. Sí, vamos a ver. Hai unha persoa de tesorería que estaba nomeada como para o Consello Escolar, non? Me parece que ese... Entón, esa persona, sí. Pero é porque xa estaba nomeada desde fai tempo. Bueno, entonces é verdad, non sei se porque estaban nomeadas de bastante tempo, que nos dixo o concelleiro, despois intervirá se non é correcto, porque tampouco está grabado, pero foi o que entendemos dentro do Grupo Municipal do Partido Popular e que unha persona se ofrecera da área de Economía de Facenda, se ofrecera para elaborar isto. Se non é así, pois nos gustaría que non lo aclarase, porque senón tamén temos unha pregunta siguiente. Decíamos isto porque, bueno, este informe, o primeiro que fala é de unha revisión da relación de postos de traballo que está totalmente desactualizada, non? Nos fala dunha serie de competencias que están atribuídas á intervención, que realmente tiñan que ser da tesorería, que se tiñan que reorganizar. Sin da por riba, por moito que se ofrezca unha persona de determinada área, se lle atribúen unha serie de competencias porque se pode ofrecer que non son propias do seu posto de traballo, pois igual isto xa a modo de risas, pois haberá que modificala canto antes e atribuirlle pois a este persoal pois as funcións que están a elaborar, non? En relación co informe que temos aquí, nos gustaría que se nos aclarase en relación a 2 expedientes. Bueno, primeiro, que chama poderosamente a atención o resultado da conta 413. Bueno, acabamos de ter un pleno de aprobación de orzamentos municipais para o ano 25 e, bueno, o que xa sabíamos, non? Que no ano 24, pois a conta 41.310 e 41.313 tiña un saldo a data de 2024, por unha parte, a 1 de xaneiro de 2024 de 1.435.000 euros, bueno, 595,96, e por outra de 148.861,23, que foron os que este goberno aprobou en Xunta de Gobernos con modificacións. Estamos falando de 1.600.000 euros que quedaron pendientes do ano 23 porque non tiñan crédito nin partida.
reiteramos o que xa manifestamos en moitas ocasións, que o crédito a 31 de decembro do ano 2024, o saldo devedor, era de 2.126.566,61. Tiñamos o recoñecemento extrajudicial de crédito e que tamén facíamos latente co orzamento. É algo moi sangrante, o Partido Popular, pero non por coñecementos extraoficiais, sino simplemente as lecturas dos informes de intervención ven advirtindo deste descontrol no gasto e o advertíamos cando se aprobaba ese recoñecemento extrajudicial de crédito o 21 de marzo do ano 2024 que isto iba a ir a máis e efectivamente que foi a máis. Foi hasta os 2 millóns, casi 200.000 euros de débeda pendiente. Por eso, nos volvemos a alarmar a situación económica deste Concello, que é totalmente insostible porque non se ve que se produzca por parte do Goberno municipal ningún tipo de contención no gasto nin de regularización de situacións irregulares. Evidentemente, todas foron reparadas todas as facturas, pero evidentemente nós tamén entendemos que o que presta un servicio pois ten que cobrar e non ten por que ter a culpa da mala xestión que se está a efectuar polas persoas que teñen as contas públicas. En canto aos dereitos reconocidos de exercicios pechados, en concreto neste punto, se nos fala de 2 expedientes. Pois un deles, que mediante un expediente con unha resolución de alcaldía, no expediente 876 do 2024, eran saldos contables de exercicios pechados. E nos gustaría, se a concelleira nos pode explicar, porque por máis que revisamos, nos gustaría saber se estas se tratan de liquidacións. Por exemplo, vemos aquí a Xunta Galicia, un traballador que pediu un anticipo de 4 mensualidades, a Cámara de Comercio, a Xunta de Galicia, solicitud de ingresos individuos que non se fixeron, etcétera, etcétera, personas particulares, liquidación de tasas da ocupación de terrazas, e o que vemos aquí que estes anulan porque realmente pertencen a exercicios de máis de 5 anos. En concreto, os temas da publicidade da Radio Fene, Dios mío, onde vai, ano 7, ano 8, etcétera, etcétera. Pero es que os primeiros estamos vendo que son algúns, pois mira, o segundo xa que está aquí, unha resolución da alcaldía do 17 de marzo de 2020. Despois estamos vendo o financiamento de Deputación da Coruña 2021. É que non pasaron 5 anos. Despois vemos tamén aquí indemnización da franquicia do ano 23, padrón das escolas culturais de 2019 e 2020, aprobación fiscal de terrazas do exercicio 2023. Non sabemos se este expediente é correcto, se se introduxo aquí algún tipo de errata, porque sí que é certo que despois vaise continuando mirando os distintos conceptos e sí que son do 6, do 7, do 5, do 12. Entón, nos gustaría que si se nos podería aclarar nese sentido. Moitas gracias. Partido Socialista. Ben, basicamente, respecto a este informe, o que queríamos saber é que pensa facer o grupo de goberno do BNG e de Esquerda Unida sobre o mesmo, porque este informe implica un plan de acción que, no que respecta ao ano 23, tamén se recomendou, se detectaron deficiencias e se recomendou facer un plan de acción, pero non se fixo. Entón, queríamos saber se este ano sí se vai a facer. Tamén, como comentaba a voceira do Grupo Popular, queríamos saber se van a tomar nota e que van a facer respecto da proposta de reorganización de funcións de intervención e redistribución do persoal. Toda vez que, según pon de manifesto o informe, intervención está a realizar funcións que na RPT están encomendadas a outro departamento. E, finalmente, facemos nosas algunhas das recomendacións que se recollen no informe, porque así o temos manifestado en reiteradas ocasións neste pleno, como son as que están destinadas a eliminar as debilidades de xestión que pon de manifesto o informe, como realizar unha correcta planificación de necesidades e gastos,
planificar outras formas de contratación para gastos de carácter periódico e repetitivo e tramitar de forma adecuada os expedientes de contratación. E, por último, tamén instamos a que se tomen medidas para evitar o que menciona o informe, para evitar ter que realizar expedientes de depuración relativos a facturas duplicadas e erros. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto, alguna intervención? Non. Concelleira. Bueno, non sei, non teño ningún problema en repetir o que comentei e o que din conta na comisión. Ao mellor o que queren que quede grabado no pleno para a xente que ao mellor ve o pleno, pero de todas as preguntas que me están facendo, se non me equivoco, porque igual as contestei ou non me expliquei ben, pero non teño problema en repartir. O que estamos falando da conta 1413, se miramos no informe, ao final o que pon que son dereitos que non eran reais, son depuración de dereitos que había de exercicios anteriores e que se corrixiron. Penso que non é cuestión de entrar un por un en algo que foi un erro. Foi un erro e se está corrixendo. Despois, no que respecta ás medidas, claro que din conta as medidas que se tomaron xa no ano pasado e as que se teñen pensado levar a cabo este ano, como era a dotación de persoal. De feito, os dous departamentos están completos, que no seu caso estiveron moito tempo con deficiencias en algúns dos postos, pero non porque non se quixera ou se intentara cubrir, sino porque non había posibilidades. En canto a previsión que temos de contratar unha empresa auxiliar para a confección de pregos e outros trámites de contratación, que eso suporía a posible licitación de servicios e suministros dos que non dispoñen contrato. E tamén co objetivo de reducir os gastos na execución orzamentaria e rebaixar o precio do período medio de pago. Despois se remitiu un plan de tesourería para o período de agosto a decembro á Secretaría Xeral do Tesouro Público da Xunta de Galiza, onde se determinaban os puntos que se estaban levando a cabo o que se pretendían tomar. Entre eles estaba tiñamos aí a delegación da xestión da tasa da edad na Deputación Provincial da Coruña, coa previsión de asilizar o retraso no cobro de dita tasa, como tiñamos por falta de persoal en ese momento. A modificación da tasa de lixo, que o Servicio de Recollida de Lixo para poder aplicala no 2025, a recaudación que teríamos aí por riba da recaudación ordinaria co tema de concesión, conservación e vigilancia anual de novas columnas de nichos funerarios construídos no cemiterio municipal. Por suposto, a elaboración do proxecto de orzamento municipal para o 2025 que, como xa podemos comprobar, xa foi aprobado neste pleno. Penso que nada máis. Pola parte deste goberno, a intención é levar a cabo todas estas pretensións que temos, que entendo que, de feito, con algunhas delegacións e a aplicación da nova, levando a cabo o uso da aplicación da Deputación, pois e co curso, a formación que recibiu agora o personal de tesourería, entendemos que xa se irán notando a melloría no que é na execución de calquera destes puntos. Non sei se hai algunha outra pregunta, algunha intervención máis. Sí, bueno, ademais de non contestarme o tema este de personal de intervención, se irá así ou non, co tema do Consello Escolar, me gustaría corrixir a concelleira de Facenda. Na súa intervención nos dice que xa explicou o tema da conta da conta 413 que estaban duplicados. Acaba de decir vostede que xa o explicou na comisión. Sí, pero que a 413 non vai deso. A 413 é como un caixón desastre onde van todos os proveedores, as operacións pendientes que están pendentes de imputar. Isto para que lle quede así tal, porque a 413 está a 413 e xa non queda nada. Son tres nocións básicas de economía e de facenda. E está no informe, simplemente da lectura. Esa conta 413. E ese é onde ustedes tiñan 2 millóns de euros este ano, que non había partida onde aplicala. Usted na súa intervención, bueno, dito isto, decirlle
que decía vostede ahora mismo que coa aprobación do orzamento, pois en relación con algunhas das medidas que iban vostedes a tomar, que quero entender que van a paliar un pouco pois a situación económica que está a vivir o Concello, pero que olvida usted que xa no propio informe de intervención que acompañaba o documento de orzamento do ano 2025 xa lle vertía a señora interventora que no momento do volcado deste orzamento que se aprobaba, moitas partidas xa non iban a ter crédito. Que iso é algo que estamos pendiente de que vostede nos explique unha vez que se produzca a aprobación definitiva do orzamento, que non existan alegacións e efectivamente se aplique tal e como está. Pero eso será para despois. En canto a 4.13, pois non sei, control de gasto, regularización das situacións, non sei, mellor que a técnica económica non lle vai informar nadie. Despois, co tema do duplicado, a nosa pregunta non era esa. Si é certo, o lemos aquí, que existían duplicidade. Pero a nosa pregunta non é esa. A pregunta é que hai 2 expedientes que se tramitan no ano 2024, en concreto lle preguntamos por un que se tramita e que se aproba con o 876, depuración de saldos, un expediente de depuración de saldos contables que se fai por resolución da alcaldía, que estos, entendo eu, que se fan esta depuración precisamente por ese duplicado que existe, para que salgan ben as contas, existe un remate de tesorería, pois que se basa nunha serie de dereitos, entre eles están os de dudoso cobre. Non, aquí o que entendo eu coa lectura, e por iso lle pregunto, que eses non poden ser porque se exceden do plazo de reclamación. Pero que nos o chama a atención que aquí existen, simplemente da lectura, unha serie de créditos que non están prescritos todavía. Entón, a nosa pregunta é un erro na hora de facer esta recopilación neste expediente ou realmente é correcto, non? E nos chama moito a atención porque realmente, aparte, entendemos, por iso yo decíamos, por exemplo, 6, 7, 8, que son a maioría das facturas pendientes de cobro, dos importes pendientes de cobro que se corresponden a temas de publicidade na radio municipal, pero sí é certo que os primeiros, pois, non entendemos que estarían. Bueno, este sí, do 17 de marzo, este procedimento, pero hai algúns do ano 21. Eso que lle estamos preguntando, a liquidación da ocupación por terrazas é do ano do padrón do 23, entende? Que non pasaron 5 anos. Por iso lle estamos preguntando, estes non poden estar aquí, estarán no outro apartado, decimos nós. Iso é a nosa, en dereitos pendientes de cobro. Aquí se fai unha depuración porque hai un importe en dereitos pendientes de cobro que non poden estar, porque están caducados, prescritos. Entón, terán que pensar o que establece aquí, de dudoso cobro non computan. Esa é a nosa pregunta, por que existe nesta relación unha serie de expedientes do ano 23, do ano 21, se isto é correcto, por que están aquí? Por que están como de dudoso cobro? Que iso é o entendemos todos, o que é dudoso cobro. Pois cando vostedes nos dicía estamos mal económicamente porque temos 500.000 euros que non se pode cobrar, dice, eso temos todos. Todos que pasamos por aquí, 450, pero que eso, mentras non se faga un plan de recaudación, de inspección tributaria, todo eso, pois vai a ser así arrastrado. Simplemente eso, lle preguntábamos por que eses apartados, en concreto, pasaban a dereitos de dudoso cobro e non quedaban en dereitos pendientes. Gracias. Alguna intervención máis? Simplemente quería aclarar. Entendo que as medidas que comentou a concelleira son o plan de acción que se vai remitir á intervención para paliar estas deficiencias. Quería saber por que non se fixo este plan de acción correspondente ao ano 23. Sí, concelleiro, sí. Bueno, o que pon o informe é que a intervención non lle chegou ese plan de acción. Entón, o que respecta á pregunta do Partido Popular, pois xa lle contestarei, o que pasa que me gustaría que houberan feito a pregunta na comisión para poder contestarlle xa agora no pleno. A ver, unha aclaración rápida en este tema. Vamos a ver, estábamos falando que isto se trata, en este caso, un expediente de depuración de saldos contables. Non é o de prescripción. O de saldos contables,
se fai desde intervención, o de prescripcións se fai de tesorería, que é onde baixa. Entón, aquí o que pode haber, o que hai, en principio, polo que me informan, é que hai cousas que estaban, por exemplo, duplicadas tamén. Hai cousas que estaban, se poñía como dereito para cobrar, cando resulta que xa se cobraran e estaban en outra partida. Entón, iso é o que ocorre aquí. Moitas das cousas que ven aquí, non podo decir si todas, pero polo menos a maioría, son que xa se cobraran, por exemplo, estaban en unha partida distinta e agora aparecían como que aínda estaban pendentes, cando non era verdad. Entón, é solamente, isto é, xa digo, unha depuración contable, non ten nada que ver cos expedientes que fai de prescripción e de baixa tesorería. Non sei se aclaramos algo máis. No, si aí o chegamos a entender, incluso da lectura propia do expediente, que existía unha duplicidade no primeiro expediente, que son 454.150,82, que o que non nos referimos en ningún momento, e solamente nos referíamos a este segundo, que sí que fai unha pequena diferenciación con respecto ao primeiro, e di precisamente: el remanente de tesorería que arroja la liquidación 2024 recoge un importe de derechos pendientes de cobro de 578.451,08, que es la suma del primero y del segundo expediente. Si bien de ellos 474.000 forman parte de los derechos de dudoso cobro y no computa, por lo que no alteran el remanente resultante. Y el pendiente de cobro de ejercicios anteriores que computa es el de 103.477.000 euros. Pero previamente, dice, los saldos contables anulados en el primer expediente, en el de 400 y pico mil euros, como derechos pendientes de cobro en el remanente de tesorería, no así los anulados en el segundo expediente, ya que al ser de una antigüedad superior a 4 años, aí ven a pregunta, no así los anulados en el segundo expediente, que foi o único que preguntamos nós, ya que al ser de una antigüedad superior a 4 años, forman parte de los derechos de dudoso cobro y no computan. Nós simplemente nos referimos ao informe técnico, que é o que máis sabe. O sea, é o que máis sabe. Di, los segundos, ya al ser de una antigüedad superior a 4 años, no forman parte de los derechos de su cobro. Vamos mirar a relación dos documentos e resulta que temos do 23, do 21, do 22. Entonces, decirlle a concelleira que lamenta que non se lle fixera a comisión en Facenda, e nós non queremos ser malos, pero realmente lamentamos que usted non trouxera mirado esta documentación, porque o igual que o advertimos o resto da oposición, pois usted pudo haber visto, 2023, 2021, pero isto como está aquí. Pero bueno, dito isto, esperemos que usted o mire e que nos conteste na comisión do pleno que ven, onde usted queira. Non sei se hai algunha outra aclaración. Se non, pasamos. Sí. A ver, é que non acabo de entender a resposta que me deu a concelleira sobre a non realización do plan de acción do 23, que ao parecer pon no informe que, vou ler as palabras textuais, non se ha formulado ni remitido a la intervención municipal el correspondiente plan de acción. E, efectivamente, a intervención non lle chegou, pero por que non lle chegou? Cal foi o motivo? Bueno, pois as instruccións para facelo non se diron por parte do Goberno. Que vamos a dicir? Se non hai máis intervencións, pasamos entón ao punto seguinte, o número 4. A aprobación se procede da solicitude de subvención para o acondicionamento local de Trasdocada no número 11 para o uso de oficinas municipais á Diputación da Coruña, proposta 2025/G/006/000115. En este caso, o mesmo que se fixo fai 2 anos para a adquisición dos locais, agora, bueno, como poñen aquí na proposta da alcaldía, levamos 2 ou 3 meses facendo diversas solicitudes, falando con Diputación, e finalmente nos comentan de que efectivamente que pode haber unha aportación de fondos para iniciar o arranxo deste local, polo que lles fixemos unha solicitude dun 80% desta primeira fase de arranxo. Lóxicamente, nos piden a aprobación do Pleno para aportar na documentación desta subvención.
Non ten outra cousa. Non sei se hai alguna intervención. Nada, o Partido Popular para justificar o voto do Grupo Municipal que vai a ser a abstención. Nos entendemos, bueno, que isto é a adquisición deste local foi froito dunha subvención, que foi unha subvención nominativa en concreto, que foi negociada e patada coa Diputación da Coruña. Evidentemente, as arcas municipais prácticamente non lle supuso nada nese momento. Consideramos que non é a mellor adquisición para os veciños e as veciñas de Fene polo sitio onde se atopa, non ten nin aparcamento, non ten absolutamente nada e consideramos que o mellor sitio sería con esa subvención da Diputación, o que dixemos naquel momento, non? Houvese sido pelexar e conseguir outro local ao mellor máis axustado a estas circunstancias, porque unha vez que gañamos ali todos os servicios que se pretenden ou se nos anuncian que van ir para ali, realmente consideramos que non é. Pero sí que é certo, os cartos regalados, bueno, regalados non, porque somos todos veciños da provincia da Coruña e a todos nos sale do peto dunha maneira ou doutra, houvesen sido mellor invertidos noutro local ou noutro lugar ou noutra acción. Máxime tendo en conta que según se nos anuncia, creo que está pensado entre a Policía Local, o Xulgado de Paz, non sei se servicios sociais, por eso vemos todos os inconvenientes. E despois o amaño que vai a supoñer, que volvemos outra vez, outra subvención da Diputación da Coruña, cando temos un montón de actuacións pendentes por parte da Diputación que son máis urxentes, o mellor que o que sería esta, o que pasa que unha vez que tes a propiedade, tampouco vas deixar caer aí nunha... ou deixalo aí sin uso, ou que enseña. O Partido Popular vaise abster, entendemos que é un acto de voluntad do Goberno e tampouco vamos a impedir con o noso voto que vai adiante. Gracias. Partido Socialista. O Partido Socialista ímonos a abster tamén, pero gostaríanos que nos explicasen, que nos desen algunha información adicional ao que pon tanto no proxecto, na proposta como na memoria. Que nos aclarase en primeiro lugar a que se va a destinar esas dependencias, porque na proposta pon que será para formación, emprego, promoción económica, prevención de riscos laborais, mentres que na memoria pon formación, emprego, dinamización económica e turismo. Tamén nos gustaría saber que nos explicasen por que se vai a condicionar só unha parte do local, porque, según se indica na memoria, son 883 metros cadrados, pero só se van a condicionar 350. Que teñen pensado facer co espazo resultante, se hai algún prazo para o seu arranxo, e que prazos se manexan respecto á obra e cando estará a disposición dos usuarios. Grupo Mixto, Esquerda Unida, nada. BNG, nada. Vamos a ver, contestar en un principio se arranxa, tal e como pon na memoria, casi 300 e pico de metros cuadrados. O motivo é fácil, o custe. É dicir, hai un custe elevadísimo, como poden ver, solamente para arranxar eses 350 metros cuadrados estamos falando de 180.000 euros, co cal, por un lado, nós temos que poñer o 20%, co cal complicaría moito facer aportacións moi superiores, e, por outro lado, tamén a subvención da Diputación non é ilimitada, quero dicir. Despois de falar con eles en varias ocasións, nos din hasta onde poden chegar, polo tanto, isto se ten que ir facendo pouco a pouco, ou incluso despois, se en algún momento se pode facer con medios do propio Concello, seguir avanzando en ese amaño, pois, lóxicamente, pero é unha cuestión puramente económica, non dá para facer arranxos moito máis grandes, non? E non sei que máis, non sei, creo que era eso só. Os servicios, efectivamente. Vamos a ver, aí como cando se arranxou, cando se fixo a compra do local, falábamos de varias utilidades, non? Entre elas a formación, emprego, dinamización económica, turismo, Xulgado de Paz, incluso si pode ser servicios sociais, pero claro, eso, según vayamos arranxando, iremos levando servicios para aí, non? Entón, son servicios municipais en xeral. O que se fai aquí é poñer tres departamentos porque os 300 e pico metros non dan para máis. Entón, vamos ir mirando
según se vaya arranxando. Entón, se lles parece, pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Mayoría absoluta. Moi ben. O punto seguinte, mocións urxentes, non hai mocións urxentes, rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, queríamos preguntarlle en relación bueno, directamente, a día de hoxe existe algunha factura do ano 2024 pendiente de abono no informe de control financiero? Leíamos que non, pero realmente nun decreto de data 1 de abril de 2025 pois nos volvemos a encontrar con unha factura realmente dun consumo de auga de 15.805,22 euros, e está aprobada por resolución da alcaldía, e nos gustaría saber se isto vai a seguir así producindo unha factura do ano 24 que ten a data de contabilidade o 16 de decembro do ano 24 e se aproba en abril. Entendemos que non ten que ir a recoñecemento extrajudicial porque ustedes nos informaron que si era por un suministro, que era continuo, etcétera, etcétera, pero a pregunta é, nos vamos a topar con máis facturas? Despois, queríamos preguntarlle por unha solicitud de reparación dos danos causados na finca pola caída dun árbore na rúa Tellerías, no número 47, se é responsabilidade do Concello, se vai a facer algo ou se simplemente non é responsabilidade. Tamén solicitan o arranxo do paso de peóns á altura da farmacia de Perlío, sabemos que non é competencia municipal, pero preguntarles se iniciaron ustedes algún tipo de reclamación a este respecto á competente que é a Xunta de Galicia, non? Queríamos preguntarlle por unha queixa en relación cun tema de problemas de acceso a internet que remite a Valedora do Pobo Concello na volta do ramo en Barallobre. Non sabemos por que se dirixe o Concello cando o Concello non ten competencia algunha ao respecto. Por iso queremos preguntar se isto é un erro, contestaron, porque realmente a Valedora do Pobo vemos en resolucións da alcaldía que tardan bastantes meses en contestar, incluso lle teñen que reiterar. Entón, nos gustaría saber, se xa contestaron, se van contestar en este sentido ou se van contestar en outro, non? Despois tamén a Diputación Provincial da Coruña solicita un informe urxente en relación con unhas liquidacións que foron correctamente practicadas. Si quere lle digo o expediente, 3518, 15785. Hai dúas partes, non? A solicitan en dous notificacións distintas o mesmo día, 11 de abril 2025, e queríamos preguntar por que con esta maneira tan urxente, pide ese informe de liquidación correcta practicadas. Tamén queríamos preguntarlle por las solicitudes sobre as reposicións dos puntos de luz no camiño que unha rúa Meneiral coa avenida Antonia Montero, como na esplanada situada detrás da vía do tren. Bueno, disculpar a interrupción e continuamos coa vecina do Partido Popular. Me parece que, se non anotaba mal, estaba falando de reposición de puntos de luz ou algo así, pero seguimos entón. Bueno, non é porque a pregunta iba destinada en concreto a Concellería de Servicios, que esperemos que se recupere, que quedaras nun susto solamente, pero, desde o Partido Popular, chegados a este punto, vamos a rescindir de todas as preguntas, xa as formularemos en comisión, por escrito. Non era que foran todas destinadas a ela, que son a outros concelleiros, pero entendemos que a maneira máis correcta de proceder neste momento. Moitas gracias e moi agradecidos, Partido Socialista.
Desde o Partido Socialista tamén lamentamos o sucedido, esperamos que se recupere pronto e tamén imos deixar as nosas preguntas para outro pleno. Moitas grazas. Pois entón, creo que damos por finalizado este pleno e tomaremos nota para contestar nas seguintes. Moitas gracias a todos e a todas.